Eu non creo na legalidade de eses monigotes que son a familia real. Nin houbo transición, houbo baixada de pantalóns, non? E domesticar a xente para decir, cuidado que aí está o lobo que vos pode pedides máis liberdade. Cuidado, Por agora o que necesitamos é que a maioría do povo galego entenda que isto é unha necesidade e todas as mellorías, vamos, como cambiaría realmente a nosa situación en todos os ámbitos, nos sectores laborais, sociais, culturais, etc. Se isto chegase a ser así. Entón, por agora o que queremos é chegarnos un pouco e estender a idea desa necesidade do dereito de autodeterminación. A pesar do tempo ides facer igual, tedes programado facer igual. Sí, está claro que este é o tempo do país, así que... Está querendo unha boa de carallo. Que queira, que non, Galicia de boa nación. Que queira, que non, Galicia de boa nación. Entón nos entendemos que para nós non temos nada que celebrar esta Constitución española, sino que temos que demandar. Temos que demandar fundamentalmente o dereito á soberanía, o dereito a poder decidir nós por nós mesmos. Pois que se vaya conformando un movimento que nunca se perdeu, pero que, digamos, últimamente, con, digamos, a posicións autonomistas do BNG, evidentemente renuncia explícitamente, ainda que manteña un discurso sobre o mesmo terreo, pois renuncia claramente a defensa do principio do dereito de determinación. O que intentamos é facer masa crítica, por decir algún xeito, seguir algún xeito certo outros países do Estado español, o caso de Cataluña, o caso de Euskal Herria, van moito máis adiantado que nós, é dicir, é moito máis cativo o noso movimento. Botamos en falta ás forzas de seguridade do Estado. Parece, por lo menos, que esta volta non están presentes, por lo menos tan de xeito tan manifesto como en todos os actos que levamos realizados como causa Galicia. Ves esa o 25 de xullo ou ves esa coas manifestacións do día 6 de decembro. Agradecemos, desde logo, a súa ausencia. Mais que non estean presentes non impide a que actúen por outros medios. En concreto, ben por parte do delegado do goberno ou ben polo subdelegado do goberno, o gobernador civil de Pontevedra, que se imposto dúcias de sancións económicas a membros de Causa Galicia, con continuas identificacións policiais de activistas, registros injustificados de vehículos ás persoas que colaboran socialmente con Causa Galicia para espallar esta iniciativa, presencia policial intimidatoria en todos os actos. Tamén se suma, e hai que agradecerle, en esta faciana represiva, o Concello de Compostela, que ni siquiera permite que podamos utilizar instalacións públicas de uso público e que teñamos que financiarlas nós. Pero non só a represión afecta aos militantes e aos simpatizantes de Causa Galicia, sino que son moitos as persoas que están reprimidas constantemente. E como fan? Que persoas son estas? En primeiro lugar, hai que recordar os centos de multas administrativas que se impuso en concreto aos fordistas do metal de Pontevedra. Hai que recordar tamén aos militantes de Galicia non se vende, da Ría non se vende, de veciños de Pontevedra e todos aqueles movimentos sociais que están en loita, que están demandando un mundo máis justo, unha sociedade máis justa. Pois ese o procedimento que sigue as autoridades administrativas do goberno é multarlos porque así en ningún caso poden recurrir, porque eles mesmos son xuíces e partes, deciden se é inocente ou culpable. Curiosamente sempre somos culpables. ¡Nunca de sol! ¡Sempre vota!
ainda se os corpos de seguridade aquí ou con os corpos de seguridade aquí ni nos van a merodear, ni nos van a calar, seguimos e seguiremos a defender o dereito a decidir por nos mesmos, a actuar en defensa de nosos dereitos, a actuar como ciudadanos libres e non como súbditos do monarca español.